Vou ser moi breve, porque cando planeei, fai alá cosa un ano, no mes de febreiro, cando Xusto López Carril estivo aquí con a ocasión de presentar o libro de Natalia Lema, combinei no o día de hoxe, cando se celebrara 20 anos do fundamento do Prestige. Díxeme que aceptaba encantado a proposta e que propoñese falar durante 24 horas do tema. Entonces, ante esa expectativa, vou reducir a miña intervención a presentar o autor do libro, Santi Domínguez, que é un libro que trata sobre o desastre do Prestige, aquel accidente do petroleiro que aconteceu o 13 de novembro pasado, fixo 20 anos. Un accidente que as autoridades convertiron nun desastre pola súa ineptitude, pola nefasta xestión do accidente. Un desastre que estendeu o chapopote por toda a costa de Galicia, que mobilizou a miles e miles de voluntarios que fomos limpar cada centímetro tímido de chapopote durante os meses seguintes, que tamén mobilizou a cidadanía en un insistente proceso de exigencia das responsabilidades, de dimisión das autoridades incompetentes, un movimento de produción de libros, de panfletos, de manifestacións en Santiago, na Coruña, en Vigo, en Madrid, o 23 de febreiro, a donde desde aquí de outros levamos un autobús cheo, produción de libros, documentales, un movimento cidadano que aquí en Outes decidimos continuar. E ese foi o orixen da nosa asociación, Terra de Outes. Desde aquela queremos canalizar a cidadanía, as súas preocupacións, as súas demandas a través da asociación, que non é só cultural, que tamén cívica. Nos interesan, nos preocupan os temas medioambientais. Ben, pois, para conmemorar a plataforma Nunca Máis de Outes, que se creou inmediatamente despois do accidente do Prestige, en decembro do 2002, para conmemorar eses 20 anos, que é a origin da nosa asociación, temos convidados a Santi Domínguez, vigués, autor deste libro, Cando choraron os días, para introducirnos nestas circunstancias que está escrito o libro. Está con nos Xusto López Carril, xornalista da Radio Galega, que cubreu nos primeiros días aquele acontecemento. É ela quen cedo xa a palabra para que nos fale longo e tendido que se siente tempo. Bueno, boas tardes, gracias por estar aquí. Case vou ter casa en Outes, non como se vemos así, porque... pero estou encantado de estar aquí. A min sempre son moi favorable a contextualizar no tempo o que estaba pasando. Ben é certo que o 20 aniversario pasou, pero nestes días ainda non pasaron os efectos do Prestige. Creo que he de recordar conmigo que o 22 de xaneiro, dentro de poucos días, o día de San Vicente, houve unha cadea humana de nenos que unira a Nase con Muxía. O 9 de febreiro do 2003, hai 20 anos, houve a famosa manifestación das maletas, que rematou en María Pita, todo un acto simbólico, e o 23 de febreiro do 2003, un 23 de febreiro, pero por motivos distintos, unha gran manifestación en Madrid. Un día como hoxe, en Muxía, onde vivín, a chamada zona cero, o epicentro da catástrofe, os voluntarios comenzaban a baixar como as mareas. Pouco a pouco. Os últimos en marchar foron os de Montornés del Vallés, na Semana Santa, no mes de abril,
acusados de cocainómanos, expulsados, naquel caso, polo Concello. E digo expulsados porque non lle deron outra posibilidade máis que estar expulsados. Dito isto, cando outro día nun cuestionario alguén me preguntaba por unha anécdota do Prestige, a veces as anécdotas simplifican todo, eu teño unha que sempre lembro e que pertence xa a miña historia privada. Unha fin de semana do mes de primeiros de decembro, antes da ponte, estábamos tomando un café na Ribeira de Muxía e chegou a CAFOR, as forzas multinacionais especiais da Unión Europea. Entón, entraron en Muxía como supoño que os aliados en Sicilia. Foi espectacular. Faltaban os carros de combate. Unha ringleira enorme de vehículos militares. Chegaron ata a Porta da Lonxa e o presunto comandante elevouse a unha especie de tribuna formada por pedras e dixo esta frase que eu nunca olvidarei. Qui comanda ici? Quen manda aquí? Ninguén contestou. Uns empezaron a mirar a outros, mirar para a Protección Civil, mirar para a Lonxa, pero ninguén apareceu. Tanto é así que en unhas horas marcharon e foron para outro punto. Estarían esperando a Godot. Esperando a Godot é unha das grandes obras do Teatro Universal, do Teatro do Absurdo, asinada por Samuel Beckett, onde dous seres humanos, Vladimir e Estragón, esperan por alguén que din que vai a vir e non ven. Eles teñen a certidume de que Godot vai aparecer, teñen indicios racionais de que vai aparecer por unha promesa, non teñen límites, non saben cando pode aparecer, pero nunca apareceu. Entón, o título da miña introducción de hoxe podría titularse perfectamente Esperando a Godot. Pero non quero centrar en Muxía esta primeira intervención dun acto no que o protagonista está a piques de falar, que é Santiago Domínguez, senón que quero facelo máis universal, universalizar un pouco. No ano 1938, en decembro, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao viaxa por segunda vez a Habana e vai cunha encomenda, defender a candidatura republicana e galeguista que se enfrontaría á candidatura falanxista que encabezaba un muxián, Cayetano García. En un xardíns de La Habana, en decembro, cunha boa temperatura, Castelao fai un discurso non habanero, non cubano, non galego, sino internacionalista. De algún xeito, Castelao está apuntando o que vai a pasar a partir do ano 39. Unha guerra mundial provocada e originada polos autoritarismos, polos fascismos e polos populismos. Castelao morre no ano 1950, como é o destino, o ano no que Argentina gaña un mundial, pero non de fútbol, senón de baloncesto. Un 7 de xaneiro nun hospital de Bos Aires, do centro gallego, e Castelao nunca virá a Godot, nunca o verá. Non verá o Godot da Terceira República Española, nin verá o Godot dunha España distinta. Quero decir con isto que temos que intentar trascender un pouco o que significou o Prestige. A literatura é o que transforma o universal en particular, decía o mestre ruso Tolstoi, que pinta a túa aldea e pintarás o mundo. O que nos vai a interesar deste libro, penso, é a paisaxe humana. A paisaxe humana. Esa espera por Godot, que de algún xeito nunca chegaba. Co Prestige eu penso que corremos dous riscos ou dous perigos: mitificalo ou olvidalo. As dúas vías poden conducir ao esquecemento. O que se mitifica acaba sendo únicamente celebrado. Non é fácil falar dele, pero os psiquiatras din que se hai un trauma é mellor falalo e é mellor contar. As consecuencias do Prestige chegan ata hoxe: biolóxicas, sociais, políticas, económicas e turísticas. En Muxía, Godot sería probablemente o parador de turismo, que finalmente chegou como unha das poucas e latentes promesas cumpridas. Convén falar da grandeza da catástrofe, convén situalo.
Segundo a pulcra pericial e louvada pericial da catedrática da Universidade de Santiago María Loureiro foron 4.300 millóns en danos. Pero, se ides a Google, veredes que hai unha estimación convertindo esta catástrofe con 12.000 millóns de dólares na terceira catástrofe con máis danos da historia, só superado polo accidente do transbordador Challenger e polo desastre de Chernobyl. Co Prestige pasou o mesmo que o coronavirus, un exemplo dunha equivocada relación do ser humano coa naturaleza, con similitudes, conta o Chévere na súa obra teatral. No xestual e nos atuendos, máscaras e traxes epics. Na adxetivación primeira ola, segunda ola, terceira ola, cuarta ola, como no coronavirus. Na desinformación e na confusión inicial. O coronavirus e o Prestige definen fundamentalmente na resposta civil. No coronavirus escapamos a casa como os coellos, pero no Prestige houve unha protesta civil única en Europa e única no mundo. O contexto sociolóxico anterior ao Prestige, como ben recordalo, foi a boda da filla de José María Aznar, en setembro daquel ano. Esa era a España, por lo tanto, que vivíamos naquela época. Por certo, hai varias folgas convocadas polos sanitarios e o nome elexido é Mareas Blancas. Non deixa de ser curioso como 20 anos despois o Prestige continúa presente xestualmente e continúa presente, evidentemente, a todos os niveis. A invasión rusa de Ucrania desatou unha crise enerxética sen precedentes desde o ano 73. Resucitou o debate sobre a dependencia enerxética e as centrais nucleares. Como sustituir o petróleo, como sustituir o gas, como sustituir o carbón. É a enerxía nuclear parte da solución? Estamos ante un novo amencer nuclear? Alemanha anunciou que reactiva 3 centrais nucleares que estaban pechadas. Como influi a guerra no camiño a transición enerxética e verde? Este discurso, como o da Habana, ten que ser internacionalista, non cabe outro. Nalgún período moi antigo, falamos do Eoceno Medio, hai 50 millóns de invernos, un tremor telúrico engaiolou en múltiples cuencas subterráneas no globo terrestre a unha enorme cantidad de peixes, millóns e millóns de peixes que fermentaron como caldo na auga do mar, transformando en petróleo. Esa aproximadamente é a orixe da primeira fonte de enerxía do planeta. Non deixa de ser curioso. O petróleo nace no mar. Co Prestige aconteceu a inversa. O combustible desprendido se cocía. En él se cocían peixes, crustáceos, aves ou medusas. Alterou o ecosistema ata tal punto que un dos animais máis inteligentes, o pulpo, emigrou do litoral para descender a profundidades nunca capturado anteriormente. Chegou a ser capturado a 20-30 millas polas redes dos arrastreiros. O Prestige foi un faro de alarma mundial. O volume definitivo de fuel vertido estimouse en 63.000 toneladas. Afectou a 2.000 km de costa desde o norte de Portugal ata as landas francesas. Unha estimación non rematada contempla que morreran petroleadas entre 150.000 e 250.000 aves. Nos 2 primeiros meses da catástrofe multiplicouse por 6 o varamento de cetáceos mariños, focas e tartarugas coa pel manchada de fuel. Ninguna sociedade científica ou entidade biolóxica é quen de atreverse a cuantificar a cantidade de peixes, cefalópodos ou crustáceos mortos. En plena crise enerxética, como se fora un anuncio, hai 20 anos chega un barco absolutamente escarallado co peor fuel, co peor petróleo, co peor fuel posible, co famoso chapapote. Fronte a isto, hai outra xerarquía de valores. A xerarquía de valores da solidaridade, da axuda, da colaboración desinteresada. Non hai un censo definitivo sobre o número de voluntarios procedentes de todo o mundo que acudiron a loita contra a fuel. A cifra menor contabiliza 65.000, a máis alta 200.000. Outros organismos recollen a realización de 327.000 accións voluntarias nos 7 meses que pasaron entre o afundimento do barco e a marcha dos últimos voluntarios.
O goteo foi incesante, a resposta desbordante. A lista de espera na cidade de Vigo, de onde ven Santiago Domínguez, ascendía a 11.000 persoas que desexaban colaborar nas tarefas da limpeza. Algúns povos, como Muxía ou Carnota, duplicaron poboación. Tamén se registraron baixas ou abandonos. Nos 2 primeiros meses, 1.078 voluntarios, son datos oficiais, foron atendidos en centros de saúde por vómitos, irritación ocular e de farinxe, problemas respiratorios, dor de cabeza relacionados co carburante. Como xa contei, o declive da Marea Blanca chega posteriormente, chega na primavera. Temos, polo tanto, o yin e o yang, o blanco e o negro, dunha situación absolutamente inesperada. O traballo dos voluntarios fronte á desinformación. A política, que agora Brasil está de moda despois dese intento de golpe de Estado, da chamada política do aturdimento. A política do aturdimento en Brasil consiste en mandar unha chea de noticias, constantes noticias, para aturdir o espectador, aturdir o ente cunha única finalidade, que é non enterarse de nada. Ese foi o escenario do Prestige. Teño a certidume de que foi a antesala do que vivimos posteriormente. Somos fillos do chapapote, o Prestige non foi o primeiro petroleiro que acabou aquí, pero como somos o centro do mar, Galicia é o centro do mar, temos que ver como pasan por aquí 40.000 embarcacións coas súas perigosísimas mercadorías. O libro que se presentamos é un libro que leva un título indicativo, ten declarado o seu autor que cando viu as CIES chorou. O mesmo nos pasou os primeiros muxiáns que chegamos coa primeira vaga de marea. Eu aquel día estaba con Suso de Toro, que tamén chorou en riba da Pedra da Valar, antes de enviar as súas crónicas ao diario da Vanguardia. Non é fácil falar do Prestige, non é doado, porque hai moitas luces e moitas sombras. E hai unha parte que non está escrito. O libro de Santi Domínguez fai o libro 42 ou 43 escrito sobre o Prestige. Creo que non é dabondo. Poderíamos ter aínda unha bibliografía numerosa e maior, porque foi probablemente o feito de maior impacto na Galicia contemporánea. Só hai algo parecido que pode emular a cantidade de xente que reuniron as protestas do Prestige, que foi o enterro do gran poeta civil de Galicia, Curros Enríquez. Non sabemos se o Prestige era ese Godot que fixo despertar a conciencia galega, pero en todo caso si sabemos que as súas consecuencias chegaron posteriormente. E chegaron de forma sociolóxica e de forma política, lentas como caldo na pota, porque os cambios políticos e sociais son lentísimos. Tanto é así, fixadevos cantos séculos foron necesarios para acabar co feudalismo ou cantos séculos foron necesarios para acabar coa discriminación da raza negra en países como os Estados Unidos de América. Isto danos un pouco o mosaico do que significou o Prestige como antesala de tantas cousas. Para min foi unha experiencia inevitable, inolvidable, porque eu vivín aquel cheiro tamén inolvidable. Chegar a Muxía naqueles días era ter unha sensación apestosa. Eu creo que o recordo principal que teño, ese sentimento que teño ese, de ter evidentemente ese olor, ese cheiro por todas partes. E na memoria sempre penso en voluntarios como Antanas Viscantas, un voluntario lituano que morreu dun cancro de osos, olvidado, nun hospital de Santiago de Compostela. Tivemos que facer colectas en Muxía e dende medios de comunicación como a radio para que donaran cartos, para que lle fixeran analíticas, gracias a unha enfermeira dun hospital de Santiago de Conso que foi quen de trasladaron finalmente ali. Morreu un día de abril e despedimos en Muxía con todos os honores como un auténtico héroe. Non quero falar da plenitude do Prestige como algo maravilloso, porque hai un libro que ainda non está escrito,
e que probablemente chegará no 25 aniversario, ou no 24, ou no 26, ou no 30, cando teñamos a distancia necesaria. A codicia humana tamén está presente como en calquera acontecemento. E eu simplemente estive falando con varios patróns maiores da chegada de múltiples agasallos en forma de comida, en forma de as camisas que enviou Berlusconi dende Italia, gorros de Pili Carrera, múltiples xamóns, latas de aceite, xoguetes, espadas, papillas, compresas, e en algúns lugares da Costa da Morte chegou a haber turrón para 2 anos. Unha vez entrei nun fallado do Pobo de Mosía e atopei para a miña sorpresa 7 xamóns, situados estratégicamente protegidos. Eran xamóns do Prestige que non acabaron nos voluntarios e que non acabaron onde tiñan que acabar. O Prestige, por lo tanto, como digo o que fora patrón maior de Mosía, Javier Ser, foi unha lección de vida. Hai incluso algúns pequenos comerciantes cerca de Carnota que no seu propio supermercado chegaron a vender mercadorías que ian dirixidas ao Prestige. Eu chamo a isto o fallado do Prestige ou a trastenda do Prestige, que algún día, cando as feridas estean subsanadas, haberá tamén que contar. Creo que o autor estivo non só reducido a Vigo, senón que tamén viaxou a Mosía e a Carnota. Carnota foi un lugar, a praia de Xenpromo, onde chegou cantidade de chapapote. Eu tive a oportunidade de visitarla naquele momento e pareceume realmente tamén absolutamente inolvidable. Podemos decir que a miña nai tiña que estar limpando a casa permanentemente porque deixábamos pegadas de Prestige do chapapote en toda a casa, como se fóramos a Pantera Rosa, non como se fóramos a Pantera Negra. Estas son algunhas das historias que se me ocorren, podría haber moitísimas máis, pero insisto que o relato creo que debe ser universal, non local, senón trasladalo a outros puntos. Podo tamén contar, e xa remato, alguna historia acontecida en Santa Mariña, na Costa da Morte, onde me chegaron a contar, eu non o vin, nin podo afirmalo, nin aseguralo, o chapapote que limpaban o día luns, o día martes, volvía outra vez ao lugar. Por lo tanto, non fagamos tampouco do Prestige unha especie de gran elemento maravilloso e purificador. Creo que a unión da sociedade civil, o traballo das mareas blancas e dos voluntarios é rescatable, e gran parte do demais é todo olvidable. Pero non debemos olvidalo, como tampouco debemos mitificar. Abrín cunhas verbas dedicadas a Samuel Beckett. Quero rematar cunha frase do outro irlandés, Bernard Shaw, George Bernard Shaw: o mar é a patria do irreal e dos buscadores da felicidade. O mar é un refuxo para os que fuxen do ceo, é a patria dos amos da realidade, e para os que escapan da terra, é a patria dos escravos da realidade. Non importa a xente que estea aquí, o que importan son as conciencias. En o Prestige houve xente que deixou a conciencia na nevera, e houve xente que decidiu enfrontarse con ese pistoleiro. Hai un momento na vida de cada quen no que o pistoleiro está disposto a enfrentarse contigo. O pistoleiro chamase conciencia. Si un dispara, pode sobrevivir. Si non dispara, pode fracasar. Durante o Prestige houve tamén esas actitudes. Houve quen se puxo na praia, cos ollos pechados e cos oídos pechados, coa famosa política do aturdimento, regresada agora a Brasil. Castelao esperou infructuosamente a Godot. Mangouras
está quizás esperando a Godot en Icaria, nesa illa de Icaria, unha illa mítica, unha illa unida á mitoloxía grega, a illa de Ícaro. En Musía temos o Godot, o parador de turismo, e o Gallá non nos visite outro Godot en forma de petroleiro. Creo que a vosa asociación nace precisamente co Prestige e iso evidentemente é un feito interesante. Non esperar por Godot, esperar agora por as palabras de Santiago Domínguez, que seguro que vos contará máis o detalle outros mundos do Prestige. Gracias por vir. Eu sempre digo que o importante non é o número, o importante é a conciencia dos que están. Hai un libro maravilloso que, entre outros, recomenda Guardiola, o adestrador do Manchester City. É unha biografía non autorizada de Belmonte. O Tobreiro Belmonte decía que para triunfar hai que triunfar nas plazas pequenas e nas plazas grandes, na maestranza e tamén nun pequeno pobo andaluz de 1500 habitantes. Non esperedes por Godot, formades parte da historia. Quedades a protagonista. Moitas gracias. Bueno, fermosas sabias palabras, de verdad. E dá gusto escoitarte e ver a túa narración. Bueno, primeiro de nada, moitísimas grazas á Asociación Terras de Outes por terme convidado a este acto para falar do número 43 ou 44, decías, non? Mais ou menos. Galaxia ten 3. Sí, Galaxia publicou ahora 3. Sacaron en Madrid 4. Estamos no 43 ou no 44. Bueno. Por certo, 0 películas. Pois entre eses 43 libros, con toda a humildade, pois aparece Cando choraron as cíes, que é o meu libro, o libro do que vos veño a falar hoxe un pouquiño. E a falar tamén do Prestige. Cando un bo amigo meu dali de Vigo, que foi compañeiro meu nestas tarefas cando nos tocaba estar no Concello de Vigo, pois un bo día me dice que, oye, que se van a cumprir 20 anos do Prestige e que estaría ben que escribiras un libro. Un pouco relatando o que vivimos, o que viviches. Eu daquela, hai 20 anos, era concelleiro no Concello de Vigo, levaba as áreas de Sanidade, Deportes e Xuventude, e por o que me correspondía de Sanidade, pois tocoume vivir todo esa organización que tiñamos que ter en conta para os máis de 11.000 voluntarios, como ti ben decías, que chegamos a ter na lista de espera. Por contar e por seguir con esas anécdotas, decirvos que a mí me tocaba en algún momento atender o teléfono e había xente absolutamente cabreada, pero cabreada porque quería ir a limpar dunha vez. Quería ir a limpar e se cabreaba porque non nos chamábamos. E explicábamos que en Vigo había entrara moi pouquiño, aínda daquela non chegara o zapapote forte ás cíes, e que non tiñamos, e nos dedicamos pois a mandar xente a Carnota. Vin a Carnota con 3 autobuses de Vigo, a Muxía tamén fomos con algunha viaxe de voluntarios, porque chegou un momento en que tiñamos que darlle saída a este berro da xente por querer colaborar e por querer traballar. Bueno, pois ali me puxen a escribir, pero tiña moi claro que este libro non podía ser un relatorio de feitos, porque dende novembro do 2002, ata agora, se fixeron un montón de documentais, se fixeron un montón de informes, se fixeron... E ademais, hoxe, pois, solamente temos que coller no ordenador, ir a Google ou Wikipedia, e enseguida aparece un relato, máis ou menos, verídico do que ten acontecido. Por eso eu tiña moi claro que este libro non podía ser eso, un relato. Creo que carecía de interés que eu me puxera a contar 20 anos despois o que acontecera. Por outra banda, tamén, como ben decía o noso periodista que temos hoxe aquí, tiña que ser algo universal, non podía quedarme este libro en contar o que eu vivira en Vigo, o que eu vivira en Cíes, o que eu vivira, bueno, pois, Pontevedra, a ría de Pontevedra, etc. Tiña que ser algo máis universal. E logo había outra cosa que tamén tiña claro, e é que tiña que ser un libro de sentimentos.
non quería facer un libro de relatos, nin un libro só de anécdotas, quería escribir un libro de sentimentos. Se algunha vez chegades a ler o libro e nos volvemos a ver, me diredes se o conseguiron, non? Si efectivamente vos traslado sentimentos. Pero nestas follas, con toda a humildade, vos digo que o que tratei é de transmitir sentimentos. Vos podo dicir que non sei se o libro vai gustar ou non gusta, pero a mí me gustou. Gustoume escribir. E eu creo que un autor, o máis importante que ten para poder chegar a xente é estar contento el co que escribe e que lle guste o que escribe. Senón, dificilmente conectaremos co público. Pois podo dicir que a mí me gustou escribir este libro. E me gustou escribir este libro porque me deu a oportunidade de coñecer e de escoitar de viva voz sentimentos que non aparecen nos documentais, nin que aparecen nos informes televisivos destes últimos días recordando os 20 anos. Nin aparecían en aquela nos xornais. Os sentimentos non aparecían. Aparecían unhas verdades estereotipadas, aparecían unhas informacións estandarizadas, aparecían mentiras tamén, porque en aqueles días apareceron moitas mentiras, pero non apareceron sentimentos. E eu o que quería conquerir era eso, precisamente, que dende a universalidade e de onde o que nos afectou a todos os galegos e galegas, recoller sentimentos. E alá, pois, alá nos fomos toda unha Semana Santa, hai un ano, a miña compañeira máis eu, a viaxar. E estuvemos viaxando, como ben decías, por Carnota, por Muxía, por Fisterra, estuvemos en Camelle, estuvemos prácticamente por toda a costa coruñesa, estuvemos en Cambados, en Pontevedra, estuvemos nas Cíes, recollendo e revivindo sentimentos, non historias que xa coñecíamos. E vos podo dicir que acabamos, ambos os dous, absolutamente enriquecidos, escoitando. Enriquecidos, escoitando o que os verdadeiros protagonistas viviron hai 20 anos. Os verdadeiros protagonistas que estaban ao pé do cañón. Porque nós vivíamos dende un posto en un concello de Vigo, outros se vivían, evidentemente, como vistes ti, seguramente desde o punto de vista xornalístico, de información, pero eu quería sacar algo máis, eu quería sacar esas vivencias, esos sentimentos da xente que estuvera ao pé do cañón. Me decía unha señora en Cambados chorando, pero chorando, e pasaron 20 anos. Me decía unha señora chorando, que a cito no libro, facía un mes que o meu marido comprara un barco. Hipotecamos a casa, hipotecamos todas as leiras da miña nai para poder comprar un barco, porque tiñamos a ilusión. Ela era mariscadora de toda a vida, e el tiña a ilusión de ter o seu propio barco e de sair a faenar co seu propio barco. Pasou un mes e chegou o Prestige. E esta señora me decía, creía que o íbamos a perder todo. A un mes de hipotecar todo o que tiñamos, chega o Prestige. Nos queixábamos, e eu en aquel momento recordaba que nos queixábamos porque non nos chegaban as noticias da Xunta, porque non tiñamos medios, nos cabreábamos coas mentiras que escoitábamos, coas frases que decían, cos hilitos de plastilina, con non sei que, e eu decía, e esta señora estaba chorando porque o perdeu absolutamente todo, ou creía que podía perderlo todo. Afortunadamente non o perdeu. Falaba con Toñico, que ti o debes coñecer, en Muxía. Toñico Az. Toñico Az. Falaba con Toñico Az, que tamén o cito no libro, igual que cito os lituanos, que ti falabas, e me contaba como saíron un bo día, sin medios, a limpiar, e como chegaron ao concello, ao alcalde daquela, a pedirlle algo, a pedirlle que lle deran algo. E me contaba aqueles 1.000 euros que puxeron a súa disposición a confraría, porque o concello lle dixeron que non había cartos. Bueno, contando estas cousas, aún, de verdad, que dice todo aquel sufrimento que dende os que non vivimos, porque eu nin era marisqueiro, nin era mariño, nin estaba na cultura do mar, vivindo da cultura do mar, todo aquilo que nos protestábamos non é nada comparable con que toda esta xente realmente viviu.
Me contaba unha veciña, a veciña de Man, ese artista de Camelia. Me contaba que o mirara chorar, pero chorar de verdade, aqueles días cando todo o seu museo ao aire libre se enche de chapapote. E me decía esa veciña de Man que polas noites o escoitaba chorar. Bueno, a min todos estes testimuñas, a verdade é que chorei, como ben decías, cando con aqueles voluntarios chegamos por primeira vez á Praia de Rodas e vimos toda a Praia de Rodas manchada de chapapote, chorei, claro que chorei, pero choraba tamén estes días que me permitiron estas viaxes, choraba interiormente pensando precisamente no sufrimento, no verdadeiro sufrimento que levaron todas estas xentes. Por eso, eu creo efectivamente que o Prestige hai que seguir lembrando. Hai que seguir lembrando non porque queiramos mirar constantemente no pesimismo e na catástrofe, que non. Galicia é un país que sabemos tirar para adiante, e desta sairemos, decían os mariñeiros cos que eu estaba aqueles días, desta imos sair, non sabemos moi ben, pero desta imos sair. Galicia sempre ten saído de atrancos, de injustizas, de desprecios, sempre temos saído. Pero hai que lembralo precisamente porque non podemos deixar no esquecemento o que supuso para moita xente e o que supuso tamén de rebeldía do noso país. Eu creo que o que fixo a sociedade galega en aquel momento debe explicarse nos libros de historia aos nenos e nenas galegos. Débese explicar. Porque é unha absoluta lección o que pasou de dignidade. A min a palabra que máis descubrín falando con toda esta xente que me transmitiron os seus sentimentos é dignidade. A xente do mar tiña dignidade en aquel momento. E a dignidade, o non deixar pisar a nosa dignidade como persoas e como povo, foi, sen dúbida alguna, o que nos arrastrou a ir a Santiago, máis de 300.000 persoas, a ir a Madrid, a berrar, o que motivou que esos profesores e profesoras levaran a esos miles de nenos a facer esa cadea humana, foi a dignidade. Esta lección, a lección do Prestige, debemos recordala para lembrar que nunca debemos perder a dignidade. Cando como persoas, como homes e como mulleres, perdemos a dignidade, perdémolo todo. E estes homes e mulleres do mar perderon moitas cousas, pero nunca perderon a dignidade. E o povo galego en aquel momento supo berrar e supo estar ao lado dos que non querían perder a dignidade. Hai unha cosa que a mí me molestaba moitísimo en aqueles días, me molestou moitísimo, e que, falando con esta xente, tamén a ela lle molestou. Lembradevos que aos poucos meses de pasar todo isto, hubo eleccións. E eu escoitaba algúns voluntarios que viñan de fora decir que se o sabemos non iríamos, porque en moitos concellos volvera a ganar o Partido Popular, en Muxía en concreto. Muxía que se bautizou, mal bautizada por a miña parte, como esa zona cero, pois volveu a ganar o Partido Popular. E algúns voluntarios decían nada, coas axudas que lles den xa lles calaron a boca. Quen di isto non entende o povo galego. E non entendeu que significou aquilo. Porque o que viu despois, as axudas que viñeron despois, non foron unhas limosnas que o goberno da Xunta lle deu, os mariñeiros, as mariscadores, etc., para evitar que seguiran medrando as protestas. Non foi unha esmola, non foi unha axuda xenerosa, foi unha conquista. E aquelas axudas hai que velas no termo de conquistas. Se a sociedade galega non se hubiera levantado, se a sociedade galega non defendera a súa dignidade, se estes mariñeiros coas súas propias mans non foran ante a indefensión que tiñan a sacar coas súas propias mans. Eu teño visto mariñeiros
nos seus barcos e sacar o chapapote coas súas propias mans. Se todo isto non tivera acontecido, a Xunta non sería tan áxil como foi, hai que recoñecer o que foi, áxil, en canto a repartir as axudas. Todo isto foi unha conquista. Non foi unha esmola, non foi unha axuda xenerosa dos que ali gobernaban. Son conquistas. O problema, e o digo en algún momento tamén no libro, é e que quedou de todo aquel. O problema é se hoxe volver a acontecer, se hoxe volver a pasar a unhas cuantas millas da costa un petroleiro absolutamente estropeado, case que roto, volveríamos a ter a mesma reacción. É unha dúbida que a min me queda aí e que non quero contestar. De momento non quero contestar. Quero que quede como dúbida. Pasaría esta reacción? Sería no momento de hoxe exactamente igual? Ben, decía Carril que hai moitas similitudes entre o que pasou coa pandemia e o Prestige. Pero permíteme que se diga que hai unha diferencia fundamental. Ademais das similitudes que ti moi ben citaches, hai unha diferencia fundamental, e ora vou un pouco ás tres fases que, según para min, tuveron claramente o Prestige. Vos lembrades que na pandemia, cada vez que salía un ministro a falar, cada vez que salía ese portavoz de Sanidade, que logo se fixo famoso, decían sempre os criterios técnicos. Vamos a actuar sempre con criterios técnicos sanitarios. Os técnicos nos recomendan, os técnicos nos din. Pois lembrades, esa era a palabra. Pedro Sánchez salía dicindo sempre estamos actuando según os criterios técnicos. E eu non dubido que se actuou según criterios técnicos na pandemia. Pero esta é a gran diferencia. No Prestige nunca se actuou con ningún tipo de criterio técnico. É increíble. Eu teño falado con patróns maiores, teño falado con licenciados náutico-pesqueiros, teño falado co actual alcalde de Fisterra, que en aquel momento era director da Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira, creo, se mal non lembro, e con todos os técnicos, teño falado con técnicos de salvamento marítimo, todos me dicían o mismo. O que nunca entendemos é como se alonxou, como se afastou o barco de aquí. Ninguén o pode entender, salvo que teñamos unha cosa moi clara, salvo que recordemos aquela transcripción que saca a Voz de Galicia no seu momento, cando se estaba un pouco celebrando o xuízo, e fala dunha conversación entre Pedro Sánchez, non o presidente actual, Pedro Sánchez, que daquela era xefe do Centro Nacional de Coordinación de Salvamento, e Jesús Uribe, que era director de Operacións de Salvamento Marítimo. Esta é a transcripción que no xuicio do Prestige saliu. E falamos dous. Os dous que en aquel momento tiñan a máxima responsabilidade xunto con Dios da decisión. E dice un a outro, ya, habría que abrigar un pouco el barco. Hombre, sí, habría que buscar un sitio. Hombre, buscar un sitio, dice outro, un pouco abrigado, pero claro, contaminando nos van a decir que un huevo, dice el otro. Bueno, pues oye, es la decisión de quien sea. Esa es la decisión de las autoridades, dice el otro. Ajá. Igual, oye, pues en estos casos, pero mira, si ven qué tal, ahí tienen puertos de refugio. Y dice el otro, claro, toma puerto, ya que está la clave. Le dice, toma puerto, dice. O jodes La Coruña, o jodes toda la costa. Esta es la clave. Aquí está la clave de la decisión que se tomó. Eu un día fixen unha pregunta a alguén e a pregunta era así: oye, ti crees que si Paco Vázquez en aquel momento non fora o alcalde da Coruña e fora outra persona, bueno, sin tanta
relevancia e sin tanta boa relación co señor Fraga e Ibarre. Dixen a un entendido: ti crees que o barco se hubiera mandado fora ou se trouxera a unha zona de refugio como podía ser Corcubión? Non dudou ningún minuto en contestarme. Por suposto que se hubiera traído a refugio. Fixarvos, esa é a primeira fase, a mala decisión. E un día, eu son mestre, e un día lle fixen unha consulta aos rapaces. E eles dixen: vamos a ver, eu estou no salón da miña casa, bebendo esta con unha botella de auga como esta. E resulta que a botella de auga empeza a verter. Se lle fai un buraco e empeza a verter. Vos dou tres solucións. Primeira, que fago? Collo coas mans e tapo. Segundo, me vou á cociña correndo e poño a botella no lavabo, no fregadeiro, ou vou a xunto do meu pai que está no outro lado da habitación a decirlle que a ver se me pode arreglar a botella. Sabedes cal foi a contestación dos rapaces? Os rapaces non son tontos. Está claro, corre rápido á cociña e mete a botella no lavadoiro para que non virta pola casa. Os rapaces non son tontos e as autoridades políticas tampouco. O que ocurre evidentemente que hubo unha decisión política, non técnica, política. Está moi claro que cando temos un risco, o mellor é ter o risco cerca de nós. Hai un mes e pico, había un comentario, fixeron un programa especial na Sexta, quero recordar, donde aparecía un periodista galego e donde aparecía López Veiga, o ex conselleiro daquela. Que vergonza, que vergonza. O ex conselleiro de Pesca daquela se reía diante da cámara dicindo: bueno, home, así nos tocou a todos un pouco. Tremendo, tremendo. Esa é a primeira fase. E esa é o que máis enrabetou realmente a estas xentes marineiras. Todos e toda a xente coa que, e aquí está reflexionado no libro, coa que falei, ninguén explica por qué se fai iso. Salvo, evidentemente, que a clave a temos aquí no que vos acabo de ler na transcripción. Logo hai unha segunda fase, que é a da mentira, a da negar a evidencia. E en esta segunda fase vos vou a ler algunhas das frases que se dixeron daquela. Arsenio Fernández de Mesa era el delegado do goberno. Probablemente el fue no toque la costa galega. Tranquilidad. Ya ha pasado el peligro más grave, decía Fraga, e o decía o 15 do 11 de 2002. Con el Prestige a 60 millas el riesgo no es alto, López Veiga. Todo esto en novembro. Hay una cifra clara, y es que la cantidad que se ha vertido no se sabe. Arsenio Fernández de Mesa. Rajoy decía o 21 do 11: la marea no va a llegar a las Rías Bajas. O mismo que falaba dos hilos de plastilina. Miguel Arias Cañete, que era o ministro daquela, dice tamén no mes de novembro: el vertido afecta a una extensión muy importante, pero no es una marea negra. Si llegara a decidir, y luego Martín Villa, sabedes que logo o goberno do Estado nomea a Martín Villa como comisionado para todo o tema do Prestige, para que coordinar. Dice Martín Villa xa en febreiro: si llegara a saber y a decidir que la responsabilidad de todo lo que pasó está en una autoridad política, me lo callaría. Esto é real, non inventado. E hai moitísimas máis como estas. Ana Botella, daquela, a primeira dama, dice no mes de xaneiro: sabemos que aquí hai un culpable,
el único culpable es el barco. Ben, esa é a segunda fase que a mí me transmiten estos sentimentos, a fase da mentira, a fase da indefensión, a fase da vergonza. É dicir, estábamos vendo que os nosos mariñeiros, a nosa xente, estaba sacando coas súas propias mans o chapapote e as autoridades políticas estaban negando absolutamente a evidencia. E logo, por último, hai unha terceira fase, que é a reacción. A reacción. Vos teño que recoñecer que eu ao principio pensaba un pouco así, como esos voluntarios, non así como eles, pero que decía, joa, que ben o fixeron, como calaron as bocas coas axudas, non? Pero a verdade é que o único salvable de toda a actuación política e das autoridades en o de Prestige foi esa terceira fase. A verdade é que aí se reaccionou con moita prontitude. E me decía xente que nunca na súa vida, me decía unha mariscadora, nunca na miña vida votarei os do dereita nin o Partido Popular, pero a min en aquel momento me salvaron a miña vida. Digo isto e o poño no libro tamén para que entendamos que cando dende fora se criticaba, verdad, a estos mariñeros que logo algúns volveran a votar ao Partido Popular, etc., non sabían o que decía ao principio, como era a súa vida. A min, e vou rematando xa, a min o que me enseñou a escritura deste libro e o que me enseñaron toda esta xente, por eso vos dixen que a mí me encantou escribir este libro porque me cambiou a perspectiva de moitas cousas. E hai unha cousa que me enseñou e é que non podemos nunca xulgar unha realidade se non a vivimos. Non podemos xulgar unha realidade se non a vivimos. Espero, repito, que se algunha vez vos caen as vosas mans e queredes lelo, espero que esos sentimentos que a min me trasladaron toda a xente da que me fago eco no meu libro, pois tamén vos cheguen a vos e, por suposto, moitísimas grazas por estar aquí e por escoitarnos.